Acabamos de autorizar un investimento de 88 millóns de euros para a mellora da tecnoloxía en todos os hospitais públicos de Galicia. Nesta dotación están incluídos as diferentes aparataxes en todos os hospitais da comunidade autónoma para os próximos 8 anos. Boa parte destes equipos se instalarán casi a súa totalidade entre o ano 2015 e o ano 2016, aínda que o contrato abrangue o compromiso de mantenimento durante 8 anos. Por suposto, están todos os equipos necesarios para a posta en servizo do Hospital Público de Vigo. Está todos os equipos comprometidos no Parlamento para o Hospital Lucos Augusti de Lugo, tanto a radioterapia como a medicina nuclear, e tamén outras necesidades tecnolóxicas nos grandes hospitais do Servizo Galego de Saúde. Permitan que faga unha referencia moi explícita a un hospital máis pequeno, Hospital do Barco, que, por suposto, unha das prioridades será tamén a súa aparataxe no que se refire ao TAC do Hospital Comarcal do Barco.